Pois a verdade é a descripción que fixo o presidente da nosa situación aquí na Galiza, penso que neste momento é totalmente irreal, posto que el non ten en conta os milleiros de mozos que estamos emigrando, que estamos quedando fora das universidades, que quedamos en bolsas de estudo, que non temos acceso neste momento a ninguna vivenda, nin a nada onde poder vivir a nosa vida, nin informarnos, e que a verdade é que, bueno, era un bo exemplo dicir que neste caso Feijó pensa que vive, bueno, nós pensamos que Feijó vive nun mundo de golosinas onde para el está todo perfecto e en realidade non se acerca á mocidade nin a xente que neste momento está pasando as cousas mal, el está na súa burbulla ali metido sen ter en conta o que pasa no resto do país. Claro, aquí hoxe falouse de que Galiza vai ben, que todo é maravilloso e perfecto, que os mozos non emigramos e que podemos estudar, pois a verdade é que vendo que realmente existe, familias desahuciadas, mozos que non podemos estudar, que non temos bolsas, recortes en sanidade, entón, que claro, aí tamén son as nosas posibilidades, vense bastante mermadas por todos os recortes que están facendo. Entón, eu entendo que se podería, deberíase falar no Parlamento dun modelo, de crear un modelo máis acorde co que realmente funciona, de falar dos problemas da cidadanía, dos problemas dos mozos, dos xubilados, dos empregados e dos desempregados, e non dicir que todo está perfecto e que todo vai ir ben. Vendo o debate que se deu nestes momentos, o que a mí me gustaría que saíra daqui era unha serie de medidas de apoio, tanto aos mozos, porque fai varios meses antes das eleccións europeas Feijóo saiu dicindo na prensa que ia conxelar as taxas universitarias de segunda matrícula e non foi certo. Moitos mozos vivonos na situación de non poder cursar materias que temos pendentes. Ademais, bueno, que saíran medidas para fomentar, pois, aclaro, está o emprego juvenil e que non, a pesar de que somos a xeración máis formada que tivo o noso país, que estamos emigrando cara a outros países. Pois, resumindo toda a comparecencia de Feijóo desta mañá, poderíamos decir que é o momento de que explote esa burbulla onde vive e que saia a realidade que mire o que realmente pasa neste país.